Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe temos unha rutina sinxela e eficaz para manter o corpo en movimento. Ti marca o ritmo e eu acompáñate. Comezamos! Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo, como sempre moi ben acompañado. Que tal estades, chicos? Ben. Con ganas de empezar? Home. Pois onte fomos todos de ruta pola Ribeira Sacra, menos Edi, que andaba aí un poquinho do liado. Edi ten moitos compromisos agora mesmo, entón é complicado, pero en calquera momento arrastramos con nós para que se veña que facemos superplanazos. Que boa idea tuvo Noemí de ir facer unha excursión á Ribeira Sacra. Non sei que agarda a UNESCO para declarar a Patrimonio da Humanidade, porque é unha maravilla. A verdade é que foi genial pasar tempo xuntos, pero, bueno, é unha camiñata un pouco longa. Levámola toda moi ben, vaise notando o traballo que facemos nas clases. É verdade que a min o deporte non me apasiona moitísimo, pero que a natureza e conectar sí que me gusta moito. E, bueno, dixen, por que non imos ver isto, que esta xente non é toda destes paraísos e yo imos ensinar. Como sempre, comezamos con mobilidade articular, imos ir co pescozo a un lado e outro, suave. Eso é. Imos a cambiar agora, imos ir arriba e abaixo, sin hiperestender moito o pescozo hacia atrás. Suave, vale? Imos ir agora cos ombreiros, dibuixando círculos, cara adiante. Bueno, entonces, todo ben, chicos? Todo ben. Cambiamos o sentido. Imos ahora cara a cintura, man na cintura e seguimos aí dibuixando círculos, sí, señor. Intentando, cambiamos o sentido. Intentando non mancarnos nunca. Intentar que, quitando ese frío do corpo que ahora nestas datas, pois xa se vai notando. Pero, bueno, ímonos a poñer aquí activos e imos a facer unha clase hoxe moi chula. Xuntamos xeonllos. Iso é, cara a un lado, xa sabemos. Xa temos este hábito xa nas nosas clases, verdad, Estrella? Home, xa sabemos o que hai que facer. Cambiamos. Imos ir agora cos pulsos e cos nocellos, xa para terminar, e empezar o quecemento. Imos a quitar o frío do corpo, hacia adentro. Vamos ahora, co outra man, co outro pé, e seguimos aí. Hacia adentro. E imos terminando xa, e imos a comezar co quecemento, vale? Imos a activar o corpiño un pouquiño máis, o calor no corpo, e imos a facer o que ven sendo tocar nocellos e subir. Poño pés separados a anchura das cadeiras, toco nocellos, cubiño hacia atrás e subo. E imos aí uns 30 segundos, eso, activando todo o corpo, cu hacia atrás, apretando glúteos e soltamos. Subo, aí arriba, eso é, miramos que os xeonllos non sobrepasen a punta dos pés, e imos alá. Seguimos, e xa nos imos ir preparando porque o seguinte exercicio imos a pensar aí en alguén que nos cae mal e imos a ir a boxear un pouquiño, vale? Vamos aí e seguimos aí boxeando, golpeamos, activando ese tren superior, movendo aí ben a cintura, facemos aí unha pequena torsión, aí golpeamos, acompañamos co peso do corpo, podemos ir tamén aí hacia arriba facendo ganchos. Últimos segundos, sigo golpeando, moi ben, e agora imos a colocar as mans atrás na nuca e imos cas pernas estendidas hacia diante. Eso, non tiramos do pescozo hacia diante, nada máis, simplemente as mans atrás. E imos aí, pernas estiradas, elevo a cara adiante, e xa vemos como vai entrando o calorciño no corpo, vai desaparecendo o frío. Eu non salto, fago no sitio. Como fai a Estrella, non fai falta saltar, vale? Tiramos as pernas para adiante e listo. Últimos segundos. Moi ben. Paramos ali. E agora, o que imos a facer é pasamos a parte principal. Hoxe temos unha clase moi chula. O que vamos a facer é traballar con halteres de man e ca pelota grande de pilates. Se non tedes na casa, o que podedes facer é colledes
2 botelliñas de agua, algo que teña peso, e para sustituir a pelota, válenos cunha cadeira ou mesmo sentarnos na cama, vale? Así que preparadas cousiñas que comezamos. Son moitas cousas así para mañá cedo. Hai que ir pouquinho a pouco, pero bueno, faise. Moi ben, imos alá, collemos a pelota na casa, se non tedes pelota, como dixen antes, colledes unha cadeira ou mesmo na cama, e o que imos a facer é o agachamento búlgaro. O que vou a facer é o seguinte, voume distanciar unha distancia dun pasiño, un poquinho grande, e coloco a empeña encima da pelota, e o que teño que facer é o seguinte, levar os xeonllos cara ao chan, flexionando aí, flexiono, e levo o xeonllo de atrás cara ao chan, e levo, vale, unha zancada, pero encima dunha pelota. Entón, collemos aire ao baixar, e soltamos ao subir. Collo aire ao baixar, e solto ao subir. Fixadevos en estrella, que o está a facer nunha cadeira, e tamén ten un pau, para que sirva de apoio, porque este exercicio, además de ser un exercicio intenso, tamén requiere de equilibrio. Entón, vamos con 6, tira do glutiño hacia atrás, vamos, van 7, apretamos ao subir, concentrámonos, 8, 9, e unha última, 10. Moi ben, imos a cambiar ahora, fixadevos tamén en Anxo, que está a utilizar os halteres de mans. Mellor que non se fixe moito porque caigo para todos lados. E nós estamos facéndolo sin os halteres de mans, estamos acompañando cos brazos igualmente, vale? Collemos aire, baixamos e subimos soltando. Fixadevos que o xeonllo non pode sobrepasar a punta do pé, vale? Teño que levar o xeonllo eso é, arriba. Último segundiño, veña. Moi ben. Eso é. Cantas van, acordadevos, temos que facer 10, que non sobrepasa a punta do pé. Si vemos que tal, levamos o pé un pouquiño máis cara adiante. Ahora xa non me podo mover, Ahora, últimos segundos. Eu perdome ca pelota esta. 9. 9, baixa, eso é. Epa. E 10, moi ben, relaxamos, soltamos, moi ben feito. É un exercicio bastante complicado, vale? É horrible, horrible. Parecía casi que bailaba. Entón, ahora, o que imos a facer é, imos a traballar, ahora sí, cos halteres de man, collemos un e vamos a facer o que ven sendo remo unilateral. Entón, utilizo a pelota solo de apoio, nós na casa unha cadeira. Separamos aí, estendemos o brazo, co brazo que imos a traballar, estendo a altura do ombreiro, o cuño hacia atrás, espalda sempre reta, peito hacia fora, cu hacia atrás, collemos aire e exhalo levando o cóbado preto das costelas. Eso é. Activando os glúteos, activando o core. Van 4, imos a facer 10 repeticións. 5, fixadevos ese cóbado, cerca das costelas sempre, cerca do corpiño. 7, mirado frente, 8, 9, e 10. E cambiamos ahora, mismo exercicio, e cambiamos. Collemos aire nesa posición e solto arriba. 1, eso é. 2, moi ben Estrella, moi ben Silvia. Noemi, moi ben Anxo. Van 4. Inflamos o peito hacia fora, activamos glúteos, activo core. Van 7. Cóbado preto das costelas, apuntando hacia atrás. Van 9. E van 10. Moi ben. Relaxamos un segundiño. Imos a pasar ahora ao seguinte exercicio, vale? Ahora imos a ir a traballar un pouquiño, imos ir intercambiando de tren superior, tren inferior. Entonces o que imos a facer ahora, imos a sentarnos na pelota e durante uns 30 segundiños aproximadamente o que imos a facer é despegar o cu, facendo un traballo bastante intenso de cuádriceps e de glúteos, vale? Son pequenos rebotes, sí? O que temos que facer é despegar o cu nada, uns centímetros. Entón, collemos aire e solto. Eso é, pequenos rebotes, eso é, aí. Neste caso, Estrella estaba facendo na pelota, pero tamén podedelo facer nunha cadeira tranquilamente, vale? É despegar o cu e volver a sentarse. Despego e volvo a sentar. Temos que notar como pouquiño a pouco va entrando en calor esa zona, activando glúteos, core,
Aí acompañando con brazos. Eso é. Ides notando aí o calorciño? Sí. 3, 2, 1. Vale, moi ben. Relaxamos aí as perniñas, vamos notando aí como entra en calor. E agora imos de novo ca parte superior do corpo. E agora o que vamos a facer é o empuxe militar. Collemos os halteres de mans ou as botelliñas de auga que teñades pola casa, sentámonos na pelota, na cadeira ou na cama. E aquí o que imos a facer é, imos a facer 2 series, vale? De 10 repeticións. Collemos, colocámonos nesta posición, os cóbados á altura dos ombreiros, abertos aí 90 grados, e o que imos a facer mantendo a espalda reta, en todo caso, collo aire, solto arriba, e xunto os halteres. Collo aire, e solto arriba. Fixádevos que cando baixo, non baixo máis da altura das orellas, vale? Conectamos escápulas atrás. 5. O que se nota é que non subiches o peso a todos. Eso o público non nos sabe Porque na imos casa, pero... progresando pouquiño a pouco. Van 8, 9. van 9, e van 10. Moi ben, relaxamos. Sígalle ben, Na casa sempre un peso que sexa acorde, vale? Que cheguemos a esa última repetición que nos coste un pouquiño. Hoxe tocou non subir de peso a todos. Chegou Edi pola mañán todo motivado e dixo, ala, a subir o peso dos halteres para todo o mundo. E, bueno, creo que se notou no traballo da clase tamén. Ahora, imos a deixar os halteres de mans nun ladiño e traballamos a zona superior e a inferior. Pois agora toca traballar un pouquiño a zona do abdomen, vale? Entón, o que vou a facer é, tal cual estou sentado na pelota, ahora vou a ir deslizándome cara abaixo e apoio a zona lumbar. Colocamos as mans aquí no peito, ou se querer mellor, ímos a colocar aquí, vale? Sin tirar do pescozo. Entón, o que imos a facer é o que ven sendo o crunch, vale? O traballo aí do recto abdominal. Collemos aire e soltamos cara adiante. Collo aire hacia atrás e solto hacia adiante. Imos a facer 10 repeticións, 2 series, vale? Cantas van? 3, 4, 4, ui, xa non van as contas xa. 5, Bueno, pero desta dixemos menos. van 6, activando sempre o core. 7, recordade, non tiredes da cabeza cara diante do pescozo, perdón, do queixo hacia o peito, vale? As mans simplemente están de apoio. E 10. Van a unha última. E 11. Eso é. Bueno, fixemos unha de propina, non pasa nada, vale. Volvémonos a sentar. Como vamos, Estrella? Tira. Tira un pouquinho, non? Home. Moi ben. Esto, se non tedes a pelota na casa, podémoslo facer mesmo encima da cama, de acordo? Collemos aire, ímonos deslizando cara abaixo, apoiando a columna, a zona lumbar. Moi ben. E agora, colocamos as mans atrás, collemos aire, soltamos cara adiante, flexionando. Eso é. Collo aire e solto. Unha cousiña, se tedes unha pelota na casa e perdedes un pouco o equilibrio, o que podedes facer é apoiar a pelota contra a parede, vale? Que vai vos a dar máis seguridade e así non ides a caer. Van 6. Van 7. 8. 9. E 10. Moi ben. Golpeamos. E agora imos a facer un pouquiño para descansar esa zona. Séntate, Estrella, que ainda nos vas a quedar aquí. Pero é que a pelota parece que non, pero ten vida propia, sabes? Ti querela gobernar, entón valle dando que si que ocupan lá o potro, pero hai perigo de que saia disparada. Ben, agora imos a coller de novo os halteres de mans e imos a traballar a zona dos tríceps, vale? Entón, imos a coller, neste caso imos a coller primeiro unha, vale? Imos a traballar cun solo haltere de man. Imos a elevar o brazo, coloco a man aquí no cóbado e flexionando, colócome de lado para que me vexades, sempre co cóbado apuntando hacia o teito, sacando o peito hacia fora, espalda reta, collemos aire, estendo, de acordo? Colocamos aquí a man, Estrella, eso é, para que nos axude a manter sempre a posición. Van 2, van 3, espalda reta,
Vixamos esa postura corporal. Van 5. Eso, temos que notar o traballiño aquí nos tríceps. O cóbado preto da cabeza. 8. Van 9. E unha última. Van 10. Perfecto. Vemos que vai tirando cada vez un pouquiño máis. E agora o que imos a facer é cambiamos de brazo. Mesmo exercicio, de acordo? Collemos atrás, colocamos a man aí. Collemos aire e solto. Estendo. Flexionamos, levamos o halter de man aí cara a zona das escápulas e arriba. Eso é. Espalda reta. Sin ter tensión nos ombreiros, vale, que traballo o tríceps. Van 5, verdad? Sí. Van 6. 7. Cada vez que elevo. Ombligo hacia adentro. E unha última. Moi ben. Relaxo. Me veñen un pouquiño arriba, non imos decir que non. Dixen, bueno, eu podo con 5 kilos. Moi ben, e agora imos co último exercicio. Agora imos a traballar o que ven sendo sobre todo a zona dos glúteos, dos cuádriceps e dos isquios. Agora o que imos a facer é sentados nesta posición inicial, voume deslizando un pouquiño cos pés, aí apoiando a columna e levando o cu cara ao chan, vale? Nesta posición, canto máis separo os pés, máis equilibrio. Se na casa non vos dá moita estabilidade a pelota, apoiades a pelota contra a parede e non hai problema ningún. Ben, mantendo a cabeza apoiada, a zona superior, toda a columna aí apoiada contra a pelota, levo o cu hacia o chan e o que vou a facer é elevar a cadeira apretando glúteos, collo aire, baixamos a cara abaixo e apreto. E aí, soltamos cara arriba, cando vou hacia arriba, ombligo hacia dentro, activando glúteos, podemos colocar as mans ao lado, podemos colocar as mans arriba, según vexades, vale? Acompaño, intento manter arriba unha liña recta entre os xeonllos, a cadeira e os ombreiros. Cantas van? 5? Por aí deben ir. Van 6. Eso é. Temos que notar o traballiño aí nos glúteos, vale? 7. 8, tamén é zona lumbar, cuádriceps e isquios. 9. Moi ben, e unha última. E 10. Perfecto. Ahora, tal e como estamos xa, imos a pasar aos estiramientos, de acordo? Entón, imos cara lá, imos apoiando toda a columna e deixamos caer o peso do corpo, relaxamos aí uns segundos. Este exercicio creo que vos gusta moito. Relaxo aí un ratiño. E agora imos a cambiar e ímonos a colocar boca abaixo, tal e como estamos. Colocámonos encima e de novo tamén relaxamos aí un pouco, deixamos caer o peso do corpo, o peso da cabeza e relaxante, vale? Máis que para estirar aí uns segundiños, moi ben. E agora imos separar un pouquiño a pelota de nós e aí vamos a levar os glúteos cara atrás, cos brazos, cas mans apoiadas na pelota, estendo aí. E estendemos aí, tiramos aí a zona un pouquiño lumbar, relaxamos a zona lumbar, a zona tamén dos ombreiros, podendo levar aí a cabeza un pouquiño cara abaixo. Aí, soltamos aí uns segundiños. Eso, Veña que estamos terminando xa. O que imos a facer agora, xa imos a sentarnos na pelota, na cadeira na casa. Imos a coller, imos a levar aí o ombreiro cara a nós. Estiramos a zona do ombreiro. Imos a cambiar ahora de lado. Estreliña, que tal? Hoxe vou un pouco escadrillada, Vas un pouco escadrillada. Bueno, imos Hoxe tentando casi nos pouquinho a escadrillamos pouco. todos. Ah, Non te preocupes, que xe estamos todos igual, Estrella. Ben, ahora estiramos aí os tríceps, tiramos do cóbado cara abaixo. Eso é. Cambiamos de brazo ahora. Soltamos aí, eso é. Mantemos a tensión. Para acabar xa, imos a ir ahora
Cara ao ladiño, suave, o pescozo, estendendo o brazo contrario. Cambiamos de lado. Eso é. Perfecto. Moi ben, fantástico traballo, Xintiña. Finalizamos un día máis un traballo con nós aquí en Pulso Activo. Moitísimas gracias por estar sempre aí con nós acompañándonos en cada clase. Lembra manter o corpo sempre en movimento, onde que sexa un pouquiño cada día, vale? Porque van a agradecer. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, chicos, moi ben, sí, señor. Campións. Ai, estrelliña, ai, que tal?